Bueno, son Mario, son o representante dos estibadores aquí no Puerto de Ferrol. E bueno, este acoso que estamos tendo xa non é de hora, isto saben xa de fai moitos anos, que xa veñen contra, bueno, que nos queren eliminar a todo o colectivo de estibadores. Isto saben de cando estabas a ministra no de Palacio, dicís, que xa non é nada novo, que algo que nos extrañe. O tema ahora ven por unha sentencia que hai da Comunidade Europea que queren que haxa unha libre tránsito de traballadores e de empresas. Nos xa fai pois, unhos cuantos anos, xa fará 12, 14 anos, o 51% era estatal. Ahora somos o 100% privado. Isto quere dicir que es decir, van dando pasos para privatizar o que é o colectivo este e precarizar o que é o sector, non? Que é o que pretenden. Es decir, a larga é o que pretenden facer aquí os actuales gobernantes, non? Favorecer as grandes empresas que están no sector, sobre todo en temas de terminales de contenedores, JP Morgan, la China Shipping, entonces, bueno, pues todo este colectivo nos iríamos, según el Real Decreto que está ahora mismo que quieren mañana aprobar, nos iríamos a la calle en un plazo de 3 años, ¿no? Luego a nos, bueno, se nos está, la parte del gobierno, pues puso ventilador en marcha, aireando, pues que si éramos una mafia, que si cobrábamos un sueldo, que si somos unos privilegiados. Vamos a ver, privilegiados, claro que somos en el sentido de que hoy en día tener un puesto de trabajo garantizado, pues por desgracia es un privilegio. Aquí en Puerto de Ferrol, los sueldos que se están barajando de 80.000, 100.000 euros, aquí hay más o menos tenemos un sueldo normal. Es decir, aquí hay que tener en cuenta que el estibador é un traballador que está de estaxe, non? É dicir, nós temos un sueldo garantizado no Puerto de Ferrol de 1.200 euros e logo, en base ao traballo que haxa, pois así cobramos en función ao que traballemos, non? Canto máis traballemos, máis cobramos. Tamén, se non hai traballo, pois lógicamente non cobramos, non? É dicir, cobramos ese sueldo garantizado e punto. Pois, que somos unha mafia, que se os traballos se heredan de familiares, bueno, nos aquí somos un colectivo de 12 traballadores, e ningún somos familiar, es decir, todos somos de distintas familias. Eu precisamente entrei a través de unha oposición, que me enterei a través de dos medios de prensa, presenteime, reuní as condicións que pedían, entrei á sociedade estiva. Este é un sector que, por desgracia, hai moitos accidentes, pero, bueno, estáse logrando que se vaya baixando pouco a pouco, pero, bueno, pensamos que é insuficiente. Imagínate se veñen xente de nova que non ten esa formación, pues, bueno, pues, e encima, claro, cal é o tema? É dicir, cobrando sueldos a través das ETTs, pues, 600, 800 euros, e a traballar aquí a destajo, ¿no? Eso que non queremos, é dicir, nós o que queremos é, primeiro, que se garanticen os postos de traballo, e pois que se fagan uns rexistros portuarios nos cuales, pois bueno, que entre a xente libremente, que veña que queira, pero que teña unha formación e unha cultura de seguridade que bueno, a ver, que isto non se fai dun día para outro, isto hai que ir facendo pouco a pouco e a base de formación. Somos un colectivo que estamos unidos, é dicir, en ese sentido, si nos atacan, pues, bueno, pues tendremos que defendernos, e defenderémonos pues, como poidamos, de maneira que esta xente, pues, bueno, pese a que hai unión, que os sindicatos en ese sentido, aquí a CIGA, pues, bueno, pues, estamos a luchar por os nosos dereitos ante todo.